Operación Pixama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Os homes deronlle instruccións claras. Ás 3 a.m. tiña que estar debaixo da Ponte Sur, cunha nota chea de palabras homógrafas sen sentido que debían servir como salvoconducto ante calquera contratempo. O corazón non lle cabía no peito, miraba furtivamente tras as cortinas as patrullas da garda pasando por diante da súa casa, facendo aquela pequena parada que a él lle parecía un desafío. Cronometraba o intervalo entre cada visita e a seguinte, pensaba como un metrónomo os pasos que precisaba para cruzar ao outro lado da rúa e desaparecer entre as árbores do xardín. Esperou con impaciencia a que a patrulla das dúas pasara. Contou ata 30, tempo dabondo para que dese a volta á esquina. Levaríalle uns 40 minutos chegar ata a ponte. Pechou a porta con cuidado de non facer ruído, cun pequeno suspiro ao lembrar que deixaba a súa filla dormindo na habitación de arriba. O xardín, ca única iluminación da lúa, valiulle de refuxio ao seu medo. Permitiulle camiñar tranquilamente ata o outro lado da cidade. Viu a ponte desde a distancia e tivo a ilusión de ver a súa muller esperando por el, aínda que ao achegarse viu que a muller non era a súa. Era unha muller alta, bastante atractiva, pero cunha mirada distante e severa. O certo é que sí estaba esperando por León. El mirou o reloxo e ao ver que aínda non era a hora, estivo a piques de dar a volta. Faltaban 10 minutos e podía ser unha trampa. Non era. A muller achegouse e estendiu a man pedíndolle a nota que lle deran os homes. Non dixo unha palabra e, aínda así, el ben entendiu o que quería. Sacou a nota do peto da chaqueta, doulla e a muller liuna nuns segundos. Dobrouna e gardouna nun bolso que colgaba do seu ombreiro. A partir de agora non vai haber máis notas, dixo a muller. Que imos facer? Preguntou León, pensando que a muller o ía levar dereito á Adina. Tes que ir con cuidado, respondiu con misterio. Pero León comezaba a estar farto de tanto misterio e non lle puxo moi boa cara. A muller notoullo. Imagino que xa te explicarían como vai isto, sentenciou. Sentenciouno claramente. De feito, León non volviu poñer cara de nada. Seguiu ao pé da letra as indicacións da muller e pola mañá, unha vez levantado o toque de queda, volveu á casa a ver a súa filla. Estaba canso, pero non podía faltar outro día máis ao traballo. Non sabía que sería da súa vida, pero sabía que tiña que ter traballo. Estaba canso porque a muller o mandou 3 distritos ao sur para falar con outro home. Ela faríalle 4 preguntas antes de darlle o enderezo do segundo encontro. Para que contactaches con nós? Quen che dixo que o fixeras? Quen che dou a nota? E como viñeches ata aquí? León respondiu directamente ás súas primeiras preguntas, vagamente á terceira, e con exactitude a cuarta. A muller miraba fixamente, tratando de ver o cambio que a mentira provocaría nas súas pupilas. 3 distritos ao sur agardaba por el un home con mirada perdida, vestido con certo desaliño como se acabase de erguerse da cama nun apuro. Achegouse con cuidado e pasoulle por diante. O home non volviu do seu trance, nin dou a entender que era quen tiña que ser. León nun primeiro momento pensou en pasar de largo e volver a casa antes de que a patrulla o mandara ao calabozo, pero veulle a imaxe da súa filla dormindo e da muller e decidiu dar unha última pasada. Xa te vin a primeira vez, non me tes que facer un desfile, soldoulle o home sen moverse. León dubidouse decirlle o que lle estaba pasando pola cabeza, pois non se nota ou algo peor, pero o home non lle dou tempo. Veña, o gran, traes a pasta. A León doulle unha volta ao corazón. Cartos non levaba. Pasta? Preguntou León. Sí, pasta. Non che dixeron que tiñas que traer 200? Dixo o home enfadado. Non, ninguén me dixo nada de cartos, respondiu León. E que pensabas? Que isto non che ia custar? Alterouse máis o home. Pois mañá traes 300 por listo.